vacas, cabras... No, no, podes abrir que está todo abandonado, ves que está medio tirado, está todo... Está caendo. Está caendo. Estaba coberto con leña, en vez de tabla, supoño que este sería... Son uces, non? Son uces. Supoño que sería unha das primeiras cobertas que lle botaron, porque de feito está... Bueno, sería reposto, pero foi reposto con uces, que aí non... Esta está o mismo, tú ves? Está caendo igual. Aquí incluso, digo eu, si sería que non había o árbol suficiente largo para chegar a viga daqui a ali e fixeranlle, saleulles máis barato facer aquela columna de pedra ali. Se non había, se había que esperar 50 anos polo carballo, era máis barato facer a cuadra así, ou non? Botarlle unha solución rápida. Claro, claro. E aquí estaba o forno. Isto todo pertenece á casa do meu tío. Que horror máis bonito, non? Aquí era a cuadra onde estaba tamén unha besta. Agora tirouse e había un conegado. E ali está o forno. O forno está aí, o forno está inteiro. O suelo de pena. Ah, non, o suelo é firme, aquí aguanta. De pena. Sí, sí. Aí era onde se cocía para... O forno está en perfecto estado. O forno está novo. É moi grande, non? O forno é do meu tempo, aproximadamente. Bueno, e o hórreo, xa vedes a fecha, 35. Pois a construción, eso débese a que por aí había un camiño. Hai que dar unha servidumbre. Entonces, claro, estaba orientado aos aires que curan. Claro, pasaba o carro xusto e chegaba. Aquí houve un cura pagado polos veciños que viña a decir misa todos os domingos. Das Negradas. Da outra parroquia. Nin é da parroquia, nin do ayuntamiento, nin da provincia. E eso? Pois non habría cura aquí, entón pagaballe ese señor. Pagaballe E viña. por vir. E aquí nesta casa viveu un cura. De feito, aí, ese saliente que ten esa casa, ten o piso é de pedra. É de chantos de pedra que dan desde ali ao saliente, chantos de pedra enteiro. Unha casa particular que hoxe está abandonada. Uns sobrinhos dos dueños viven, polo menos vive na Coruña. Son dous solos, o outro non sei onde está. E bueno, veñen de vez en cando por aquí, pero é pozo. Ollo romper o cacharro ese e fixeron o do cemento porque todos os demais, se te fijas, son de pedra. Carajo, capalleira, mellor que moitas casas. Sí, bastante millor, Que curioso. bastante millor. Poucas se ven así, Bueno, aí hoxe non caerá nada, pero xa ves como está, Aquí un par de carros como Dios manda. Como Dios, sí, é que daquela había un par de carros en cada casa, é normal, e aí quedaron, aí está. Pero... Este está en moi bo uso, Sí. Quer decir que este... No, o rodamento sí, o rodaxe sí. Pero No, despois, este tamén. Home, está algo apolillado, pero... este xa, non ves, xa foi empalmada a cabezalla. Ese non, por exemplo, ves? Ese está inteiro. Está gastadiño os ferraxes e rodas e todo, pero... Disto non queda xa aquí, xa non hai. Estes son máis fuertes que os da nosa terra, É verdade. Pois non sei, exato para curar a erva seca ou que se puñera aquí, que era o que se guardaba normalmente, a erva seca. Agora empacas ou en bolas e antes metías a granela e metías aquí. O que tiña palleira metía na palleira, o que non nun palleiro, que deso sí que xa non queda agora. Aquí. Non sei se sabedes o que é, sí que sabedes o que é o palleiro. Sí. Un montón de palla Sí, todo sí. preparadillo, como coberta da mesma palla e todo eso. Sí, como non vades a saber se ali nos... Ali hai. Ali hai. Dele hai moito. Sí. Pois non sei exactamente, non. A El ver se vai chamábase ser a miña. Hipólito López. Sí, uns 40 e pico tamén. 40 e pico que... Home, ten que ser do meu tempo, máis ou Morreu menos. ese señor. De que? O ano pasado, nun tractor. Que ten unha irmá. Ai, eso sí que non Non sei. sabe a Sei que tiña un general
en Madrid, que era o general de brigada. Os pais son de outra, o sea, a nai viña das Cruces ou de outra... Xa non sei. Eu sei que É que Hipólito é o único. ese era afillado... Rubio. Sí, Rubio. Era afillado dun dos Hostia. Rosóns. Matouse no tractor ano pasado. Bueno, pois mira, ves? Bueno. Bueno, pois isto é o que queda. Pois aquí, esta é a casa onde me criei. Pero de que era así. Unha restauración. Bueno, fíxose, por dentro estaba prácticamente nova. Prácticamente nova, No, por dentro está nova. pero que é curioso que se faga que restauración con un gusto. Home, é que esta, a parede de fora é que tiña, cambiáronselle as ventanas. Bueno, cambiáronselle non, fixéronselle novas porque, para empezar, non tiña ventanas. Tiña ventana. Tiña un ventanuco como aquel que está ali no contador, que aquel sí que non Son había. moi grandes. O dormitorio estaba aquí, tiña un tragaluz, unha vez me tiña o cabeza que non podía sacar. Eso é moi típico. Como cae ali na capilla pola parte de atrás. Sí. Non metías a cabeza, non se podía sacar, batían as orellas. Sí. Pero era o que había daquela, e non había outro luz nin nada, é así. Nin había auga, nin había luz, aquí non había nada. Isto era un... Aquí, nesta casa, neste casete tal como vedes, viveu unha familia. Mira, hai moros, Así que mira, aquí hai moras, hai sabuгos, hai... A familia era pequena, eran dúas personas, era unha nai solteira con unha Sabugo, filla. lle chamades. Sí. Sabugueiro. Sabugueiro. Nosotros chamamos, sí, biouteiro. Vieiteiro, na nosa zona Vieiteiro. Biouteiro chamamos Na as nosa naves. Sabugueiro. É sabugueiro tamén, de feito hai Casas aldeas... que se chaman Sabugueiro. Sí, tamén. Aquí hai unha aldea nesta parroquia que se chama Sabugueira, debía de ser que había moitos sabugueiros. Cantos eran de familia? Era unha nai e unha filla, unha nai solteira e unha filla solteira tamén. Pero eran os criados desa casa dele. Eran os criados desa casa. Desta. Claro, Esa era a casa grande logo. Esa era a casa, pero a casa, mira, agora entramos pola parte de atrás, e ves sentada pola parte de logo, que debía ser a entrada principal da casa. Xa veredes que cara está. Pasa aquí. Isto era o forno. Sí, este era o que se pode forno. Que agora xa non se ve. Mas ver, verás, sí que se ve. Sí que se ve. Forno era un forno normal. Era un arrimo que tiñan porcos, en fin. Pero a entrada debía ser esta. Sí. Está todo coberto de silvas, pero para aqueles tempos esta era unha entrada, xa, Sí, con pedra. Ben traballadiña e ben tal. Esta casa eran dúas, vivían nesta e levaban aí uns leiros. E agora, pois a señora maior morreu e outra vive en Teixeira tamén, e nada. O muro este era da casa esa, da casa grande. Ben, se ve que está todo ben rematadiño. Coas chismas, coas capas esas todas por arriba, que non é un muro cualquera. E non máis.